Benvidos a un novo curso de Escépticos ao Pau Compostela. Bueno, digo curso por formación profesional, supoño, vale? Bueno, os que xa vides, xa tedes vido outras veces, e sabedes un pouco como é isto. Isto é un ciclo de charlas de escepticismo, divulgación científica, pensamento crítico, que facemos aquí en Lairas Nunes, pois todos os vendres, último de mes, durante os 9 meses que dura o curso académico máis ou menos. Entón, hoxe, en setembro, comenzamos e hasta maio, penso que temos programa, vale? Estas charlas están, bueno, suceden, pois, gracias, primeiro, a todos vos que vides e contribuídes de moitos xeitos, tamén a Círculo Escéptico, a RP Sociedade para Avance de Pensamento Crítico, a Publicidade Apostolla, a Asociación de Divulgación e, por suposto, a Lairas Nunes, que nos cede o local, pois, graciosamente para estes eventos. Hoxe temos, como sempre, pois unha charla que durará entre 45 e 60 minutos, máis ou menos, despois teremos un poquinho de tempo para preguntas, comentarios, debate, o que xurda, vale? E despois iremos cear o ponente, así que os que queirades vir cear despois máis adiante, pediremos que levantedes a man para botar unha conta, vale? Pero que os que vos apetece vir cear con nós, pois sodes moi benvidos, evidentemente, vale? Hoxe temos con nós a Martín Barreiro. Hola, guas. Martín é arquitecto, traballa co Estudio Urban, e hoxe vai nos falar dun tema, bueno, que eu personalmente tiña moitas ganas de ver por aquí, que é ecosistemas humanos, en concreto nas Rías Baixas, vale? Vai falar de xeografía, vai falar de xente, vai falar de como construímos as cousas, de como deberíamos construir mellor, vale? E máis nada, deixo-vos con Martín, entón, e despois seguimos co debate. Veña, Martín, todo teu. Gracias. Hola, buenas noches. En primer lugar, gracias por este convite que me trasladó un día César, non sei moi ben por qué, realmente eu non creo que veña aquí a falar como experto de nada, se acaso a dar unha opinión, unha visión e un pouco de sorte, se me solta un pouco mellor botamos alguna risa. O título de ecosistemas humanos, bueno, o primeiro, no, que se fai sempre, además despois de que me convidara César, vai ter un pouco de rigor, que iso de ecosistema, porque, bueno, pues un ecosistema todo non sona do ambiente da biología, do ámbito da biología, pero ven da palabra oikos, do grego antigo, casa, extendido tamén a todos os elementos que conforman unha unidade mínima, unha unidade de funcionamento, e sistema que é a interrelación desas diferentes partes, pero esa primeira provocación é engadirlle, ou non suele ser habitual, engadirlle a palabra humano, porque vamos a intentar hoxe abstraernos un pouquiño, vernos dende fora, e ver aos seres humanos como unha especie animal máis, e ver que cousas fai, en concreto nas Rías Baixas, que é como un lugar que se identifica moi ben en termos de marca turismo, pero os galegos, o mellor, non o vemos exactamente como é en realidade, que é un sitio diferente, como é o interior de Galicia, ou como son as Rías Altas, ten as súas peculiaridades. En segundo lugar, a segunda parte da expresión humano, para definirlo era un pouco extraño para min, entonces preferín coller unha referencia bibliográfica, no primeiro caso era Wikipedia, porque para iso está, e no segundo caso, pois, trae un pequeno extracto dun documental moi famoso do ano 89, que é A Illa das Flores, se non o coñecedes, vos recomendo moitísimo, son 13 minutos. Esta é a definición, está en brasileiro, que fai o autor do que é un ser humano. Agora sí. Xa temos problemas de sonido, vamos a resolverlos outra vez, porque fai un momento funcionaba. Que fixemos de raro, César? Non sei. Será que ahora yo me temo... Está sonando o micro por aquí? No. Non. Sigue estando no auxiliar. Estes aí está reproducindo, non sei. Vamos a probar por aquí. Non. Antes funcionou por aquí. Non, non sona. Non son aquí tampouco. Misterios. Pero que non son o que... Sí. O sea, non sona. Bueno, creo que podo reproducir eu, porque sei de memoria. Entonces vamos a facelo así, que queda mellor, está máis entretido. O ser humano é un mamífero bípedo que se diferencia doutros mamíferos como as baleas e outros bípedos como as galiñas
Damos para atrás, damos para adiante e volvo a facer o parvo facendo esta reproducción. Seres humanos, en este documental lo explica un poquinho que é un mamífero bípedo que se diferencia de outros mamíferos como son as baleas e de outros bípedos como as galiñas en que ten un telencéfalo altamente desenvolvido e pulgar oponible. Bueno, esa definición que alude a un lugar común para mí na cultura xeral de documentais raros de internet, vamos a irlo cruzando, vamos ahora a deixarlo en un paréntese, ese ser humano con un telencéfalo altamente desenvolvido que nos permite abstraernos e vamos a empregar hoxe esa habilidade para vernos desde fora. Vamos a pasar a falar desa cidade difusa e dese ecosistema humano. En primeiro lugar, eu creo que nos vai a resultar útil relembrar un poquinho conceptos básicos de biología de que a fragmentación do hábitat, eu creo que son conceptos que xa temos todos incorporados dentro dos anos 90, que nos cargamos o planeta, nunca mellor un día que hoxe para rememorar estes conceptos básicos. Estamos extinguindo non sei cantas especies por día, creo que son 85, non sei moi ben como as contan. É unha das principais causas de que vamos troceando os hábitats dos animais e, polo tanto, cada vez viven en cachos máis pequenos e hai animais que necesitan 20 km² mínimamente para poder sobrevivir. Entonces, esa fragmentación do hábitat pon en risco a viabilidade xenética incluso de algunhas especies que non se poden interrelacionar ou que teñen que ir saltando de cada un deses parches que chaman en biología dun a outro e, polo tanto, polo camiño, como entre un e outro hai normalmente estradas, infraestructuras como trens, cidades, vilas, pois tenden a acabar esmagados os animales tamén normalmente debaixo de rodas dun vehículo. Ante iso, pois tamén nos sona que é unha palabra que se incorporou xa fai bastante tempo a ordenación do territorio, que é os corredores ecolóxicos, a importancia dos corredores ecolóxicos, que é conectar esas manchiñas a ver se así facilitamos máis o paso dos animais dunha a outra. E aquí tiñamos outro pequeno vídeo no que un profesor que é Santiago Saura, profesor da Politécnica de Madrid de Montes, pois explica como un corredor ecolóxico é un conector que ten as características máis ou menos similares que eses parches, que esas manchas ecosistémicas e permite aos animais pasar dunha a outra garantindo a biodiversidade, garantindo que en época de cría se poidan atopar, que poidan cazar, etc. Hasta aí, pois bueno, existen manchas, existen bosques, existen espacios que son os ecosistemas onde viven os animais e hai que facerlles conectores para que poidan ir de un a outro, iso entendemos todos moi ben. Igual nos costa un poquinho máis despois pasalo a observarnos en esa mesma óptica, ¿no? Incluso se construímos os seres humanos infraestructuras complexísimas, pontes, túneles de todo tipo para anfibios, para mamíferos, para aves, para facilitarlles pasar dun deses ecosistemas, dun deses parches a outro, desas manchas. E comprendemos perfectamente como funcionan eses animais, entonces somos capaces de debuxar, de cartografar, de poñerlles GPS se fan falta aos animais para establecer cales son as principais redes de ecosistemas e os seus principais corredores ecolóxicos. Sin embargo, cando nos observamos a nós, ou mellor, aos seres humanos, non é tan doado comprender que a día de hoxe quizáis as zonas peatonais son reservas para humanos e que os parques infantís tamén o son, pero para crías de humanos, e que nos custa muitísimo entender como conectar as diferentes reservas para humanos unhas coas outras, non? De feito, en esta cidade difusa das Rías Baixas se incorporou xa un termo novo, unha cidade difusa, unha cidade de baixa densidade, un artefacto edificado moi grande que temos nas Rías Baixas, que é un magma edificatorio, case poderíamos dicir, é un termo máis sinxelo, é un continuo edificado. Se alguna fomos ás Rías Baixas, pero que todos os que estamos na sala, vemos que un esquío perfectamente pode ir desde Santiago a Tui saltando de tellado en tellado. Iso é así desde fai xa uns cuantos anos. Nos parece que é un caos, nos parece que é un desorde, nos parece que iso non hai por onde collelo, ou en algúns casos nos pode gustar máis ou menos. O que si está claro é que a maior concentración de vivendas unifamiliares que hai na Península Ibérica é un grande éxito se temos en conta que, a fin de contas, un santiagués medio pretende ou intenta irse a vivir a Ame sempre que pode, a un chalé,
Por lo tanto, pues, estas Rías Baixas non deixan de ser un gran logro humano, porque tamén en Madrid, en Barcelona, se intenta, se suburbaniza, se construen urbanizacións todas de casiñas iguais, de chalés acosados a veces, sin embargo, aquí pues, se fixeron todas estas casas, creo que non hai dúas iguais, ou si, en algúns casos, cando son dous irmáns que ao mellor van ao mar xuntos e acaban facendo as casas unha igual da outra, unha ao lado da outra. Non truxen ese exemplo hoxe porque non vou a falar especificamente das calidades maiores ou menores da edificación en este sitio, das peculiaridades e daquilo que se chama feísmo. Creo que, se acaso na rolda de preguntas, truxen 2 ou 3 diapositivas para defenderme das preguntas que podes facer ou das incisivas notas que queira desapuntar. Non é ese o objetivo, senón todo o contrario, reflexionar acerca deste sitio, dos potenciais, do aspecto ou das calidades de vida que poda ofrecer este sitio. Ahora vemos unha fotografía e hai unha marca aí que di foto, entón vamos a ver algunha fotografía máis, ¿no? Que hasta paisaxísticamente non se corresponde no mellor con ese termo feísmo. Vemos este outro lugar, na Ría de Vigo. Podemos ver que ademais non son fotografías tan seleccionadas só para conseguir ese continuo de casa, sino que se abren entre extensos vales. Vamos a ver despois incluso un voo de 15 km en línea recta vendo hacia baixo e non vamos a deixar de ver esquíos saltando de tellado en tellado. E vamos a entrar incluso aí dentro para ir vendo xa un pouquiño nese espacio que vos ensinaba ahora en fotografía. Para que me entendades mellor, vamos a entrar aí dentro e vamos a ver como o ser humano, esa especie que construiu ese hábitat, ten algúns problemiñas un pouco máis grandes que o esquío para moverse aí dentro, ¿no? Sempre cando non use a prótese automóvil, que está reservada só ao 55% da poboación. Hai un 45% da poboación que non ten carné de conducir, xa sexa porque non teñen a idade, son crías de humano, ou porque xa teñen unha idade moi avanzada e non teñen as habilidades indispensables ou mínimas para poder conducir, ou incluso por baixa renda, porque a prótese automóvil ten un gran custe, non só económico, senón, como hoxe lembra moita xente, tamén ambiental. Vamos vendo pois, o que é o interior daquel sitio que estábamos vendo. Isto é un vídeo sacado de extractos de apenas 1 hora e media de un sábado calquera. Non foi programado, non está sincronizado con eses vehículos, está acelerado un pouco o vídeo para que nos dea para ver máis cousas, pero ao fin e ao cabo, pois, como é o espacio público, como son os conectores ambientais, e como son as rutas ou o espacio que comparten esas diferentes madrigueras de humano e como se moven aí no seu interior. Nesa hora e media na que se fixeron estas grabacións, se viron prácticamente as mesmas persoas que a pé que dentro dos vehículos, e se pode apreciar xa un pouquiño pois, como é o carácter dese espacio público, a dificultade que representa moverse incluso na inmediación das casas, desas madrigueras, e por lo tanto como cada vez se acentúa máis a necesidade desa prótese automóvil. Por iso, un dos enfoques principais do que hoxe vos quero trasladar é esa conexión entre eses diferentes núcleos urbanos, entre as diferentes manchas de urbanidade, os diferentes sitios onde se condensan máis aínda as casas, normalmente en torno a antigos núcleos rurais. Se can, non sei como sobrevive aínda aí, porque cada veces que puxen o vídeo non sei como non atropellan en ningún deles. Bueno, pois este é un antigo núcleo rural, iso é unha das principais características que dificultan ao foráneo, ao chincho, non? Xa cariñosamente quitamos o de jode de diante. Ben, lle parece que isto é un caos, pero en realidade obedece a unha disposición do territorio xa que existía nos anos 50, que moitos núcleos moi dispersos, e a diferencia do resto de Galicia, e tal como explicou Abel Pouillet, que é un xeógrafo francés que veio a facer unha tese enciclopédica a Galicia, clasificou todos os núcleos rurais de Galicia e acabou por determinar que xusto nas Rías Baixas coincidía que o tipo preponderante, predominante, era a aldea nebulosa, é dicir, as casas están espalladas, non forman un núcleo castellano de casas todas xuntiñas e que forman unhas rúas perfectamente delimitadas e que dan para postal. O mellor darían para outro tipo de postal, pero non tan facilmente asimilable polos nosos ollos e pola nosa cultura de dicir, que fermoso ese núcleo de casiñas todas xuntas. Pois aquí, non? Nas Rías Baixas,
pola disposición do clima, polo tipo de territorio, pola orografía. O que predominou sempre foron aldeas nas que cada casa pois, estaba un pouco de leira, un pouco de eirado ao redor da propia casa. De feito, a casa non se concibe como únicamente a construcción, senón como os alpendres, os alboios, o quinteiro e unha serie de pequenas dependencias que están ao redor dela. Iso, coa chegada da modernización, pois empezaron a construir máis casas, coa industrialización aínda máis, porque se obtiñan surpluses económicos da cidade de Vigo, e fomos construindo casas colmatando eses vacíos, eses valeiros que quedaban entre as casas do núcleo, de cada núcleo. Iso é un poquinho unha superposición de capas que fomos tendo pois, nas Rías Baixas. Esa superposición de capas, vamos a ver agora en un par de imaxes, rapidamente. No ano 56, a vila de Cangas, como é no ano 81, como é no 2008. Volvo para atrás, porque para iso deu un traballinho facer esa imaxe. E vemos esas manchas grises, máis escuras son as terras de regadío, as máis valiosas, como as edificacións non se asentan en riba delas, e as outras terras pois, son máis de labradío. Como ainda nos anos 81 se respetaba bastante, no momento da apertura da Ponte de Rande, cambian as dinámicas, se empeza a construir de outro xeito, e por iso falo, intento trasladarvos, veremos con outra imaxe, como hai diferentes capas que obedecen a diferentes criterios. Aquí ainda non existían as estradas provinciais, por exemplo, non todas, pero coa construcción delas, as casas se van asentando ao lado delas, porque hai comunicacións con vehículos que te levan ao hospital máis cercano que Pontevedra ou a facer xestións. A partir do 81, pois aparece xa un novo tipo de humano que tende a sentarse cerca dos areais, que tende a sentarse cerca de lugares con boas vistas, e xa despois do 2008, que no momento no que se abre a vía rápida e agora a autovía, pois xa hai outras dinámicas diferentes na construcción deste territorio. Son diferentes capas que unhas superpostas a outras non dan lugar a unha lasaña, pero algo parecido, dan lugar a un territorio difícil de ler, é certo, é difícil de ler. Non trouxen fotografías das casas tradicionais de como se ocultan debaixo de outras de cemento para pasar inadvertidas, pero daría tamén para falar un ratiño diso, de como as edificacións van asumindo diferentes fases, se deconstrúen, se volven a construir, se lle engaden fases co material que hai en cada época ou coa técnica de cada época, con maior ou menor fortuna. Vemos agora tamén un GIF no que xa vou sumando diferentes conceptos dos que veño falando, un poquinho a expansión da poboación, tedes aquí a data, e como vamos desde 1850 a 81, 2008, e despois aí dous escenarios, 2030A e 2030B, porque recauchutei estes GIFs. Non vou falar do 2030A e 2030B, que ao fin de contas será aquilo que tende o territorio a construirse, a converterse, non? Vemos, ademais, o sistema viario, vemos o número de vehículos, primeiro de tracción animal, ainda que non o vexades ben, tedes que fiarvos de min, e os vehículos coche que hai, incluso outras redes de infraestructura, como alumeado, auga potable, saneamento, telecomunicacións, fibra óptica, e comezamos aí a reflexionar acerca de outros tipos de infraestructuras, non só para o coche, sino para a mobilidade dese 45% de humanos que non teñen prótese automóvil e non poden facer uso dela, e, por lo tanto, como son os conectores, os corredores ecolóxicos para ese 45% da poboación que é extensible a outros 55%. Según din algúns urbanistas afamados, ao fin de contas, todos somos peatóns en algunha hora do día ou en algún momento da nosa vida, non? Estamos vendo aquí a ría de Vigo e Moaña e Cangas, que a día de hoxe xa conforma unha conurbación, un continuo edificado que vos dicía, e sen dúbida que dende do non, pero dende Nerga así se pode ir ata Rande de tellado en tellado, insisto nesa metáfora. E aquí vemos algo sobre o que volverei, que un deses núcleos tradicionais, dos raros que non son en nebulosa, sino que era máis compactiño, Vilela, unha vila pequena, e como a chegada da estrada comarcal 550 no seu momento cortouno neste punto, superpúxose a un vial de antiquísimo, o Camiño Real, un camiño que comunicaba Cangas e Moaña, o cortou, o superpuxo,
e foi cortando así, foron desaparecendo eses conectores ambientais, eses corredores ecolóxicos de humanos. En este continuo edificado pois viven en torno a 900.000 persoas, casi toda a provincia de Pontevedra está da depresión meridiana do Camiño de Santiago hacia a costa. Deses 900.000, pois casi 800 viven por debaixo da cota 100 metros, e veremos como ata 500.000 viven apenas no 18% da superficie da provincia, alcanzando unha densidade equivalente a que ten a provincia de Madrid ou a de Barcelona. En ese quinto da provincia de Pontevedra, se colléramos ese un quinto específico, non un calquera, teríamos a densidade de provincias como Barcelona ou Madrid. É unha das maiores densidades de poboación da Península Ibérica, ainda que Galicia non sexa unha das comunidades máis densamente poboadas. E, pois, se non vos fiades, vamos a facer un voo agora de dron, dinlle 2 veces, e como o vídeo pesa un pouquiño, non lle gustou. Ahora vamos a facer un transecto, é dicir, unha das técnicas que se fan para facer muestreos, pode ser ou por catas, salteadas, ou por transectos, non? Cando queremos buscar se hai un xacemento arqueolóxico nunha área moi extensa, non sabemos onde está, pois facemos todo un rego, facemos un surco ata atopar algo. É como hundir la flota, hai que buscar unha técnica para non aburrirnos bombardeando todo o océano. E do mesmo xeito, eu agora estou amosando unha imaxe, un voo dunha liña que discurre prácticamente en liña recta, fai algún codo, vendo ese continuo edificado para que vos lle poñades cara, para que lle poñades un pouquiño cor, xa que non é algo que habitualmente vexamos, non é algo que estemos acostumados a ver o territorio dende arriba. E se o facemos é para ver as cidades, porque parece que en Galicia só hai dúas cousas, que é o rural e o urbano. Entonces, que é isto? Non sei, urbano é Santiago, ou é un centro urbano. Urbano é unha vila como Cangas, que antes xa traía esta poña de exemplo, pero isto, en teoría, debería ser rural, porque é a expansión de núcleos rurais. Pero tampouco é rural, porque aí non hai vacas. En todo Vigo hai censada unha vaca ahora mismo. Se onde está, podedes ir a buscala, se a topades, non sei, convido vos a cear. E como así como igual non sodes videoxogos, pero como Grand Theft Auto San Andreas, que hai que buscar cousas por aí, que hai que buscar cousas escondidas, pois unha desas que é tan apaixonante é descubrir en Vigo cousas rarísimas que hai en toda esa dispersión. Estaría encantada, la voz de Galicia podería sacar moitos somieres, moitas invencións inxeñosas e moitas cousas moi peculiares que non deixan de ser esa inventiva rural que está por debaixo, pero as súas xentes, a xente que habita en todo este sitio, en toda esta gran masa de edificacións, en toda esta gran inmensa cantidade de asfalto, de tella, de ladrillo, de cemento, de aceiro, de aluminio, pois teñen hábitos de vida urbanos. Van a traballar a un polígono, ou van a traballar a Citroën, ou van ao gimnasio, e teñen hábitos de vida máis ou menos similares aos de calquera outro urbanita. Simplemente que non nos parece tan normal porque non vemos unha urbanización toda de chalés repetidos, non? Pero todo isto é o que, bueno, pues, nas Rías Baixas se chama rural, non? A xente chamalle o rural. Pero estamos agora facendo unha viaxe rápida de helicóptero de 15 kilómetros, no que nos vai a custar un poquinho identificar onde estamos, non? Volo puxen tamén un pouco complicado, pero creo que non, se alguén se quere aventurar, se quere dicir en que concello estamos. Por onde vai? Ainda non. Bastante non. Ainda lle faltan outros 10 kilómetros. Pero, bueno, nas Rías Baixas é redondera. Hai algunha cousa que é identificable. Ahora mismo, aí está a principal pista. Incluso isto é un cementerio, Pereiro. Estamos atravesando dende Baiona ata Chapela. Non vamos a chegar a Redondela. Bueno, pois isto é un pouco esa faciana, eso que ese territorio fragmentado, donde dificilmente toda esta xente que vive en este espacio consigue siquera
moverse máis de 500 metros ao redor da súa casa sin pasar un certo apuro, un certo desconfort polo exceso de vehículos que pasan cunha velocidade, cun xeitos de conducir, cunha configuración do espacio urbano, do espacio, máis que urbano, do espacio vial, e que dificulta muitísimo pois, esa interconexión entre pares, non? En estes ambientes, pois claro, unha cría de humano medra en semicautividade e as súas relacións sociais cos seus pares se producen en momentos pautados e en lugares moi concretos, o cal non deixa de ser un gran problema, non? Porque esas crías de humano crecen sin as necesarias habilidades sociais, sin ser capaces de asumir responsabilidades ou asumir riscos. Bueno, como se íbamos a falar un poquinho do urbanismo, o urbanismo é algo que se fai si e solo si para a seguinte xeración, que pretenda facer urbanismo para a súa propia xeración, que se olvide porque non hai cambios en urbanismo menos de 20 anos, bueno, si unha acera, un edificio que aparece, ou hai que nos tiraron aquel edificio que nos gustaba tanto de toda a vida. Sí, pequenos cambios, sí, pero o que é a trascendencia das intervencións urbanísticas solo se ven a 20, 25, 50 anos ou incluso 100, según como queramos ver. Ahora sí que estamos chegando a Chapela, que é unha vila que é Vila Juliana para min, porque está cortada dese xeito, non? En Juliana. Con todas as infraestructuras, hai unha autonómica, hai unha liña de tren, hai outra liña de tren máis, está a Costa, está a AP9, está a Nacional, un sitio que vale a pena intentar facer un roteiriño por aí, pasealo para ver que tal se sinte un e fora de escala, ¿no? Como ser humano. Ademais, como aquí tamén hai xente do mundo de investigación e xente de cultura, pois non podía basearme solo en percepción, se falarmos de números sin dar un pouquiño unha imaxe, creo que o parei, iba solo, para algo que quería facer ben. Aí estamos vendo esa faciana, pero desde un punto de vista xa informatizado, como traballamos os urbanistas, nos apoiamos en radiografías do territorio. Non creo que sirvan as novas tecnoloxías para suplantar de momento, polo menos, o que ven sendo o que non o portas di o nose planning, que o di así tamén cunha pronunciación casi tan boa como a miña, que ven sendo que hai que chegar, que para planificar en estes sitios, para poder intentar establecer estrategias de como actuar, como xestionar estes espazos, hai que usar o nariz, pero as novas tecnoloxías son como a radiografía, lle sirven a un médico para verificar o que xa iba tendo unha intuición. Establece unha hipótese e con uso de ferramentas GIS ou SIG, Sistemas de Información Xeográfica, con XIS, pois pode ir buscando verificar ou refutar esas teses. E aquí o que estamos vendo xa é unha información acerca das densidades de poboación, acerca desas manchiñas máis escuras da concentración de actividade económica. Hai unha liña branca que é a cota dos 100 metros, que verifica realmente que casi toda a densidade de poboación se atopa por debaixo dese umbral. A segunda residencias neste cor maxenta. E está teselado, non? Outra desas técnicas de muestreo para poder simplificar a realidade. Estamos teselando este territorio para poder ver ata que punto aí se producen esas fracturas, ata que punto existen barreiras entre pequenas manchas, pequenas illas urbanas, incluso dentro das zonas de maior densidade como pode ser Vigo, como pode ser Redondela, aquí sí, como pode ser Baiona ou Tui, dentro incluso dos nosos espazos urbanos, dentro desas reservas acabamos por fragmentalas aínda máis, trocealas a golpe de meter intensidades de coches, de vehículos, de ata 8 o 10.000 vehículos por día en carreteras ou camiños ou vías que están no centro das vilas, non? Antes de pasar a ver algún vídeo máis, vemos unha desas manchas que non están ao lado dun espazo urbano e como, dende este punto, é ben complicado pasar por esta estrada, que é a do vídeo que víamos antes, ou esta outra, non? Recorrer unha distancia de 300 metros, aquí hai unha escola e aquí nesta esquiniña hai outra, que están separadas 400 metros, ir dunha outra é unha auténtica odisea, non? Dificulta muitísimo o propio funcionamento diario de moitos deses homo sapiens sapiens, con telecéfalo altamente desenvolvido e con pulgar oponible, que, sin embargo, pois, se ven ou non se ven facendo desplazamentos de 300 metros en coche.
para transportarse a eles ou a calquera membro da súa familia, e se tes a mala sorte de que eres os que pode conducir, pois tens que facer de taxista do resto, non? Pero incorporan ben, bastante ben, estes seres humanos incorporan bastante ben iso nas súas dinámicas, non lles, ao contrario, defenden a necesidade de usarlo incluso para ir a comprar o pan a 300 metros, non falemos de que a necesidade desa prótese, obviamente, neste sitio é indispensable porque xa se configurou o territorio dese xeito ao largo dos últimos 60 anos de Mulle Duro. Gastamos, creo que, o 15% do PIB en manter eses asfaltados, temos o triple que a media española de asfaltado por habitante e o doble que a media galega. Estamos bien servidos, temos 756 kilómetros entre 3 concellos, Cangas, Bueu e Maña, que son datos que teño, non teño para todo Galicia, 756 kilómetros de estradas asfaltadas para 58.000 habitantes, está bastante ben, chegamos bastante ben. Chegamos a unha ratio de 2.100 km por cada 100.000 habitantes, poucas rexións de Europa superan esta ratio, ojalá fora en outras infraestructuras como educativas ou sanitarias, pero, bueno, decidímoslo facer así. Tamén agua potable, saneamento, todo iso pois, nos supón sobrecustos, pero que máis dá? Vemos aí un poquinho outra imaxe de como iso, se o vemos un poquinho acelerado, ahora está acelerado bien, eso lle duro aí a aceleración, vemos como, de facto, isto verifica que entre a parte a esquerda e a dereita dese barrio non se permite a unha cría de humano pasar. Non pasa unha persoa moi maior porque non lle dá tempo a pasar no paso de peóns, e tamén os propios camiños son bastante incómodos. Non se pode dicir que esa xa unha inseguridade enorme nos camiños, pero sí que é moi incómodo, hai moito ruido, pasan os coches a menos de 1,5 metros, realmente ese soño bucólico un pouquiño de moitos urbanitas que se veñen a vivir aquí levan un canto nos dentes porque despois ir ao paseo da tardiña pois casi molaba máis facelo polo paseo das avenidas de Vigo, bueno, en ese no que se caiu, no? Pero en principio pois como que casi é máis agradable, máis apacible pasar por unha cidade, cando en principio temos como referente, ou polo menos a mí me pasa ainda a día de hoxe, como un sitio no que se acumulan os coches, no que hai máis ruidos, no que hai máis contaminación. En este sitio nos vai a custar atopar un espazo verde no que dar un paseo, non? Falamos entonces de illas urbanas, desa fragmentación, ese troceamento que ten o hábitat humano. No noso traballo que facemos ir identificando cales son as unidades mínimas dentro das cales casi poderíamos dicir que hai urbanidade definida como un sitio no que se pasea, no que un se pode mover, facer unha serie de xestións e que casi poderíamos coller a unha desas crías de humano, soltala e ver se o seu progenitor ou o seu responsable se atreve a deixalo marchar ata onde o perde de vista sin sudar ou non. Se suda, entonces quere dicir que non é moi seguro o sitio, que non se percibe un ambiente urbano tal e como debe ser. Se o pai ou nai non suda e está tranquilo, seguramente é que estamos en un parque. E estes espacios tampouco existen moito, ou que sendo estas manchas azuis ni siquiera están como completamente libres de condicións de perigo ou de estrés que fagan que un humano adulto queira deixar libre albedrío a unha cría de humano. O caso é que, con unha serie de indicadores, se pode ir identificando esas zonas, esas manchas, esas zonas urbanas, eses parches, que serían biología, donde os humanos un pouquinho poden disfrutar de un espacio de aldea, ¿no? Un espacio ou de vila ou de barrio, e a partir de aí se pode comezar a pensar en como facer aqueles corredores ecolóxicos, que parece que era un concepto moi inmediato, moi doado de comprender para calquera de nós, e creo que o ten incorporada toda a nosa sociedade a necesidade de que os cursos fluviais funcionen como corredores ambientais, que non se edifiquen os cursos dos ríos, hasta aí, creo que iso xa o temos asimilado. Creo que rara é a intervención, raro é o edificio que xa se fai en riba dun río, non? Estes concellos todos teñen un edificio na desembocadura do río que provoca inundación no centro da vila, é casi como unha tradición, non? O ten Maña, o ten Cangas, o ten Bueu, que é o sitio que estou usando principalmente como exemplo, a pesar de que, bueno, os datos os traio para todo ese continuo edificado. Entón, ahora entro xa no terceiro bloque. Primeiro era un pouco facer a introducción de que iso dos ecosistemas, que relembrar eses conceptos básicos, darlle un pouco unha caracterización a esa cidade difusa, que
sucede que hai en máis sitios, pero que na Península Ibérica, sen dúbida, que o principal exponente o temos nas Rías Baixas galegas, principalmente na provincia de Pontevedra. Despois estuve caracterizando un poquinho como é a súa natureza dentro do punto de vista de como evoluiu, cales son as súas características, como é o espacio público, principalmente, que é o que nos interesa, porque o espacio público é o uso excesivo, quizáis, ou a configuración, hiperconfiguración do espacio público por e para o vehículo a motor, para os vehículos de explosión, sexa cal sexa a súa natureza. A verdad que nos gusta bastante calquera cousa que teña motor de explosión. Sí, eso es bien. De 2, 3 rodas, 4, sobre na auga, moto de auga, nos encanta. A mí tamén. Pois son de aí. Son do interior desa cidade difusa. Gasolina mellor que gasoil. Por moito que estamos comprando gasoil, iso era porque era máis barato. Entonces, unha vez que caracterizamos un poquinho ese continuo edificado entre Cangas e Moaña como unha desas zonas que dentro daquele análise de todas as Rías Baixas que verificábamos co uso de SIGs, de sistemas de información xeográfica, bueno, hipotizamos aquí, traballando como urbanistas, que non quere decir que como arquitectos, porque o urbanismo é algo que trascende a disciplina do arquitecto e debería trascender máis. Vamos a ver agora como é unha hipótese, esta é unha hipótese de corredor ecolóxico para humanos. Unha conexión que vai ao inicio desa liña azul, unha estación marítima, a de Maña, que te embarco cada hora hacia Vigo, 22 minutos, como un autobús. Non lle chamades ferry, quedades como chinchos, os identificamos así. E vemos como ese conector vai, aí está o núcleo de Vilela, que antes xa víamos na súa evolución. Aquí o sitio no que a estrada se superpuxo co antigo camiño, e como se vai buscando espacios. Aquí unha escola, por aquí hai outra, aquí un instituto, pistas deportivas, como se vai buscando establecer un conector que lle permita ás crías do humano ir a facer as principais funcións que debe facer unha cría do humano, que facer exercicio, ir a socializar con rapaces ao centro urbano cando sexa adolescente, quizáis, ou ir dunha vila a outra, ou incluso se ten familiares en Vigo pode facer o desplazamento el só, non ten por que ir o progenitor ou progenitora con el ata acompañar no barco e perder tempo, que fai que aumente o estrés, que aumente a necesidade de coller o coche porque non chegamos aos sitios, etc. E que vai a morder a pescadiña, non? E será a pescadiña que morda a cola. Ahora me interesa centrarnos un poquinho e ir baixando de escala, que é unha cousa, unha manía que temos os que nos dedicamos ao urbanismo, que ver as cousas primeiro de moi arriba e pouco a pouco ir baixando para acabar incluso vendo a materialidade, como é o pavimento, como é a iluminación, como teñen que ser as características deses corredores ambientais para humanos, para que teñan as mesmas características que o resto do ecosistema urbano. Os corredores ambientais, decíamos, que teñen que ter na natureza pois máis ou menos as mesmas características que o hábitat daquel ser, non? Entón, se o que buscamos é un pouquiño xerar unhas condicións de urbanidade mínimas no tocante a peatonalización, calmados de tráfico, ausencia de elementos de risco ou de estrés sonoros ou de contaminación tamén do cheiro, porque a gasolina o malo que ten, sobre todo nos dous tempos, nos motores dos tempos, é que cheira moito aceite queimado. Non é agradable, non? Nin ir a facer deporte, ou un día de verán nos dá moito sol e fai calor, non como aquí no sur norte de Galicia, que non mirades nunca o sol. Non sí que temos sol. Perdón. Todo este chiste o pago, pero cando non está desociando. Entonces aquí estamos vendo un poquinho máis ese zoom dese núcleo, que, male ao que poida dicir algún responsable de estradas, non é que aquí non se poida implantar unha infraestructura para peóns e bicicletas porque construímos por calquera lado, sino que algunha infraestructura, algunha estrada construída a finais do século XIX, aínda a día de hoxe, sigue sin resolver os puntos nos que interseca cos trazados tradicionais que estaban antes, non? Entón, un pouquiño, isto que é un pequeno centro histórico, fermoso, non hai moitas pedras, pero a escala é o importante, preguntarlle a calquera sociólogo, o máis importante non son as pedras do centro histórico, sino as relacións humanas e o tipo de vida que posibilita esa escala do espacio público e a cercanía de funcións, etc., etc.,
inda que nos poida gustar tamén máis unha certa orde de concierto nas proporcións, das edificacións, nos materiais e demais. O principal é iso. De feito, así o demostran os habitantes deste sitio, que lle dan moita máis importancia á escala e ás funcións da súa vivenda que non a materialidade, as cores e os materiais empregados. Vamos a ver agora 3 pequenos vídeos destes 3 puntos para ir vendo como ao final unha boa intención debe de trasladarse paso a paso ao concreto, ao material, a un proxecto para a construción de un corredor ambiental para humanos. Este vídeo non está acelerado, nos movemos así sempre. Podemos ver pois, a cantidade, a intensidade do tráfico, podemos ir vendo xa ali está o antigo camiño, para que non o pareza, e desaparece por aquí detrás. Os vehículos, cando se incorporan, ocupan por completo o espacio do vial, e moito máis perigoso é cando un vehículo abandona a estrada, que é o 551, para meterse por ese camiño, e sobre todo por ali para baixo. Calquera persoa que este transitando en ese momento por un deses camiños, por o espacio público na cidade difusa, e como esta hai centos de exemplos, vai a levar un sobresalto. Non se atropela a ninguén porque ninguén se lle ocurre usar o espacio público. Aqueles 3, pois eu me quedei o resto da tarde e non volveu a pasar nadie, non estaba mal. Alguén máis pasou, pero pouco máis. Vemos agora dende arriba, a cámara estaba neste punto, o paso de peóns, aquí están os semáforos, este é un anaco dese camiño e este é a prolongación. A medida que a estrada foi ganando ancho, pois vai xerando unha pendiente máis inclinada en estes puntos, dificultando acceso, salida de vehículos, etc., etc., e facendo que se chegue ao momento actual, no que somos superprotectores coas crías de humano, de ser porque hai poucas, e polo tanto pois, se vai exacerbando esa dinámica na que se vai rápido polo espacio público, porque xa somos moi bons conducindo, digamos a verdad, conducimos moi ben. Ese xogo embrague acelerador. Damoslle bien, ademais, como nunca hai nadie no espacio público, porque non va a ser un pouco rápido, e aquí vemos pois, o estado actual, un posible plantexamento de como facer eses conectores ambientais para humanos, intentando reaproveitar eses espacios cunha escala máis axeitada, dende unha perspectiva de xénero se di que o espacio público debe estar sempre flanqueado non por cámaras de seguridade, sino por xanelas. Non hai mellor mecanismo para que nos sintamos seguros no espacio público que as xanelas. É certo que non é perigoso este espacio público, pero un adolescente, outra dos indicadores que collemos, a un adolescente de 16 anos empeza a salir porque non habería de poder volver a casa a medianoite ou 1 da mañá, ela soa cando este núcleo está a 2.400 metros do centro de Cangas. 2.400 metros son ben poucos, de feito que as dúas estacións marítimas están a 5.300. Se di constantemente que unha distancia ideal para moverse en bicicleta son hasta 5.000 metros. Unha persoa que non este en absoluto entrenada, nin sin asistencia eléctrica, o consigue facer perfectamente. Bueno, eses foron algúns dos motivos de escoller este caso de estudio como posible lugar para ver si pode funcionar un corredor ambiental para humanos. Sin embargo, bueno, pues, o planeamento, e isto é un poquinho xa para introducir algunha cousiña dese feísmo e como eu me defenderei en caso de que intente de salirme por aí do tema do feísmo, como ao final o territorio se xestiona con moitas consellerías, con concellos, con deputacións, e cada eido, esta estrada pertence a un eido de goberno, os camións municipais pertence a outro, e, polo tanto, cada administración, no fondo, intenta facer corredores ambientais dentro do seu trociño, como se iso fora posible, como se lle puderas dicir a calquera especie de animal hacia onde ten que ir. Pois non vai a ir hacia outro sitio máis que a onde este a femia, no caso do burro macho ou da femia ao revés, non. Isto porque a miña abuela me explicou que unha vez que o burro macho cheira a femia a 20 km, non? Pois, no fondo, me acordo cando éramos adolescentes, a onde íbamos, pois non íbamos ao medio monte, íbamos á discoteca, íbamos a salir a certos sitios, non ten ningún sentido que se traten de forma tan diferente, tan sectorial,
o territorio, non? Este territorio que é un palimpsesto, un magma edificatorio, é complexo, pero ten unha racionalidade, o feito de que se organice e se goberne dende diferentes despachos moitos moi separados, dificulta moitísimo que algo que vos estaba ilusionando, que estaba pensando que isto se podía facer, non é así, non se pode. Era só un concepto, era só para falaros aquí. Se hasta fixéramos Photoshop e todo. No, pues para que un vehículo poida abandonar a estrada e unha persoa que este aquí esperando non te poida arrollar un coche, algún volardo aí, un límite de 20 km, un sentido único para que só baixen os coches e non se poidan incorporar ocupando este sitio, xa que hai un pazo granxa que, ainda que non este protegido, non pode entrar dentro do proxecto tirar os elementos ambientais como son certos muros e demais, non fai falta facer unha canteira deste sitio para facer un corredor ambiental, non teria moito sentido. Vemos o segundo dos puntos, outra vez o camiño ese famoso de Marras, como a estrada se asentou, aplanou, baixou a cota, fai máis de 100 anos, mira que non houve tempo, e sigue habendo aquí un sitio no que os coches tocan abaixo, e un coche que sae por aquí, pois non deixa espacio a esta persoa, como as aceras non teñen rampa, prefire ir por ese exiguo arcén, ao lado de coches de 70 km por hora. A verdad que temos un estómago bastante grande, por aquí virá alguén agora que vai a pasar en bicicleta, sin problemita ninguno. E así sucesivamente. O espacio público se nutre disto, o sea, Cangas e Moaña, a efectos de corredor ambiental para humanos, está unida únicamente por 1,20 m de baldosa de formigón. Este é o conector que hai entre unha vila de 20.000 habitantes e outra de 27.000. Moi cerquiña, ambas con conexión hacia Vigo, pois están conectadas por 1,20 m. E por situacións como esta, non? Bueno, isto é outro dos puntos. Aquí tamén nos deu por facer algún Photoshop. Quitar pendientes, facer unha pequena, sacar o bisturí, facer un pequeno corte naquel muro, restituílo máis para atrás, unha barreira de formigón, porque as nais e pais teñen moitísimo medo a que se lle rompan os fillos, entonces que non haxa ninguna posibilidad de que un vehículo se salga da vía. De facto, en este seguinte trozo, que son 160 metros, que veñen desde aquela esquiniña ali, estábamos antes, en este muro laranxa, o vedes ainda ali ao fondo, estes 160 metros hai 9 sinais, que podedes ver ainda de hoxe, arrancadas de cuajo de salidas de vía de vehículos en 160 metros, no tempo que leva durada esa acera, que non leva aí toda a vida, cando era non había, hai 9 sinais arrancadas de cuajo por salidas de vía. Sempre como os muros caen de noite, pois os coches tamén se saen de vía de noite. Non solo, non é certo. Bueno, este é outro dos puntos, non? Aquí volve a desaparecer ese camiño. Todo isto para un pouquiño ver que se pode intervir de diferentes formas, que o espacio público tendemos moitísimo en Galicia, mellor non vos, pero en Galicia tendemos moito a pensar que o espacio público mellor que lle pode pasar é ser por e para o coche, non? Pero, sin embargo, cada vez máis se fala de que se pode convivir, pero é certo tamén para os urbanistas que cando escuitamos dicir que se debería facer isto ou aquilo outro, non vai a funcionar ao mellor nunha cidade difusa, non? Nun sitio tan peculiar, tan especial, tan característico, tan sui generis, que esta lle chamaba a atención a Belbullé nos anos 70, e ainda a día de hoxe sigue requerindo de instrumentos de goberno, de leis específicas seguramente para a xestión urbana, e non se pode seguir facendo como que todo isto non existe, non? Antes, cando decía que hai rural, hai urbano, pero no medio non existe nada disto. Nunca vamos a ver políticas específicas para este sitio, porque non é tampouco algo que se ensine específicamente nas escolas como intervir en ese sitio. A única xestión do espacio público en todo este territorio é asfaltar. Asfaltar. Xa, por último, rematando, daquela análise da visita in situ a este territorio, da análise do sistema viario, poderíamos ir establecendo diferentes conectores ambientais entre Nigrán e Baiona, entre Vigo e Chapela con Redondela, Redondela incluso se podría chegar a contar con Arcade, ou Cangas con Aldán, ou Bueu con Seixo, e Seixo con Marín, e Marín a súa vez con Pontevedra, porque cada salto de vila a vila nunca é máis de 6 km. Coa bici eléctrica, 6 km se fai ben. Digamos que os daneses fanche 12, 18 km diarios en bicicleta, cando a infraestructura é boa.
cando as pendientes son boas, cando os desniveles non son exagerados. Xa dixen que moitísima población da provincia vive hasta 80% por debaixo dos 100 metros. E se vamos a buscar a canta vive por debaixo dos 50, non andamos por debaixo dos 60%, casi toda a xente vive a pouca cota. Outra cousa é a percepción que temos cando intentamos movernos a pé por estes sitios. Bueno, foi unha posibilidade. E agora que vimos que todo iso é posible, que todas as cousas se poden, bueno, que ten unha certa lógica, non que se poida, eso non é certo. Hubiera posto este spot, pero que non sona, a mellor se facer de silencio, que levas todo o tempo falando. Non sei que pasou, que nunca pasará isto de que o ordenador deixara de funcionar o sonido. No, la parei. Nos últimos 100 anos as cidades multiplicaron o seu tamaño. Isto fai que inflúan sobre extensas áreas metropolitanas. Neste contexto atopase a Morrazo. Os cambios para intentar facer máis comunicable que o que se pretende facer, como trasladarlo a linguaxe de humanos. Me vou a tardar 2 minutos para ver máis algo. A partir de 2008 o uso do coche comezou a descender, mentres aumentan os desplazamentos a pé e en bicicleta. É preciso pensar nun novo tipo de infraestructura. Precisamos camiños seguros para desplazarnos no entorno das nosas casas. Camiñar ou movernos en bicicleta complementan o uso do coche do transporte colectivo. Moaña e Cangas están unidas polo camiño real, apenas 5,3 kilómetros que permiten ir dunha a outra en 60 minutos de camiñada ou 20 minutos se usamos a bicicleta. Estes camiños precisan de melloras para garantir a comodidade e, sobre todo, a seguridade fronte aos coches. Ampliaránse as beirarrúas en determinados puntos, engadindo unha barreira cando sexa preciso. Esta solución permítenos continuar o traxecto. Os cruces tamén requiren melloras. Deixando que os anacos dos camiños queden soldados, formando unha soa peza. Semáforos con pulsador e cruces aliñados co trazado do camiño axudarán a facer máis doado e segura a convivencia entre peóns, bicicletas e coches. Os camiños seguros do Morrazo conectan áreas do noso territorio con valores paisaxísticos singulares. Diversifícase deste xeito a oferta turística da comarca. Poderase baixar a vila sen necesidade de usar o coche, aliviando os problemas de estacionamento. Con todo, un dos principais beneficios é a mellora da calidade de vida para nenos e anciáns. Nova pavimentación, puntos de luz e pulsadores de emerxencia serán os que acompañen aos cativos á escola. Gañamos en saúde, en economía, en tempo. Os camiños seguros son unha estrategia necesaria para o desenvolvemento do Morrazo. Cos camiños seguros, gañamos todos. Non lle demos cartos, Este spot que se utilizou despois para presentar unha estrategia de desenvolvemento urbano sustentable e integrado para eses dous concellos que ten Santiago, por exemplo, ou Ferrol ou tantas outras vilas, pero en este caso non se conseguiron os fondos. Vaya, final máis feo que hubiera acentuado iso. Ese era o final, Era como dicir, bueno, se pode facer en moitos sitios e ademais se pode comunicar máis ou menos ben, non sona tan descabellado, que facemos yo un. Esta imaxe para pechar, xa como non hai así un fin Moi ben, pues,